O mal tempo e as condicións adversas na estrada están a deixar nestes días varios accidentes en distintas vías da comarca do Barbanza. A choiva intensa e o pavimento esvaído foron algúns factores determinantes en varios sinistros. Na autovía do Barbanza, á altura da parroquia das Ados, en Rianxo, unha muller de 48 anos resultou ferida despois de perder o control do vehículo e saírse da vía no quilómetro 17 da AG11. O coche impactou contra o gardarraíl e acabou no arcén dereito. Foi a propia condutora quen alertou ao 112 e presentaba dor nun brazo. Ata o lugar desprazáronse unha ambulancia de urxencias sanitarias de Galicia 061, que a trasladou ao Hospital Clínico de Santiago. Nos recibimos unha chamada ao 112 esta mañá, sobre as 7 da mañá, de un accidente na autovía do Barbanza, no quilómetro 17, dirección Ribeira, cunha persoa ferida. Chegamos ali, efectivamente, había unha persoa que había sido xa trasladada polo 061 ao hospital por unha saída de vía. Era unha persoa, unha muller que había sufrido un accidente. Estivo actuando ali tamén mantemento de estradas, mantemento da autovía e o 061. Pouco tempo despois, e tamén na AG11, outro vehículo sufría unha nova saída de vía no quilómetro 31, en dirección a Padrón, antes da saída da Mercé. O turismo bateu contra o gardarraíl, rebotou na mediana de Formigón e acabou detido no arcén. A condutora resultou ilesa, aínda que precisou asistencia pola ansiedade sufrida. Tamén en Ribeira, unha moza de 23 anos resultou ferida tras saírse da vía o seu vehículo, un Fiat Punto, entre os cruces do Vilar e Xarás, por Frións e San Roque. A condutora quedou atrapada no interior do coche até que varias persoas a axudaron a sair. Foi trasladada ao Hospital do Barbanza con diversas contusións. Dende os propios parques de bombeiros afirman que esta tempada está sendo complicada, con accidentes xurdindo cada día a raíz do mal tempo. Sí, bueno, sí, levamos unha semanita de choiva, con moita choiva, moito vento, e sí, estamos tendo bastantes accidentes, tanto os bombeiros de Ribeira como os de Boiro. As autoridades chaman a ter máis precaución nas carreteras para así intentar evitar traxedias automobilísticas que, por desgraza, comezan a ser cada vez máis habituais neste outono.